Bo día. Imos comezar co sorteo da segunda fase de Primeira División masculina. Son dous grupos. No primeiro grupo estaría Fedesa, Cambre, Costa Ártabra, Sigaltec, Novo Básquet, Allariz e Ensino. Son 7 equipos, co cual habría que incluir un descansa no sorteo. Hai bastantes solicitudes. Imos ir colocando os números que nos foron solicitando. Vamos a ver. Fedesa solicitou o número 6, Cambre o número 2, Sigaltec e Novo Básquet. Sigaltec quere o primeiro na casa, co cual asinaríamoslle o número 5. Novo Básquet quere a primeira fora, asinaríamoslle o número 4. Ensino o número 3. E Allariz solicita descansar na primeira xornada, co cual, para poder respetar o resto de solicitudes, o que facemos é asignar o descansa o número 1 e darlle o número 7 a Allariz, co cual só quedaría o número 8, que sería para Costa Ártabra, que era o único que non tiña solicitud neste grupo. Vale, este é o grupo A1. Con respecto ao grupo A2 son 6 equipos, co cual as datas nas que xogaríamos serían o 16 de febreiro e o 23, en marzo o 9, o 16, o 23 e o 30, en abril o 6 e o 27 e en maio o 4 e o 11. Neste caso, só temos 2 solicitudes, que é por parte de Celtas de Foz e de Tui. Tui pide o número 3, que xa se lle asigna. E Celtas de Foz non pide un número concreto, simplemente quere comezar xogando na casa, co cual o primer número sería o 4, que é o que lle asignamos. E o resto dos números irían a sorteo. USC Obradoiro, Viveiro Asesores CB Viveiro, CB Noia e 6 do Nadal Coia. Co número 1, Viveiro Asesores CB Viveiro. Co número 2, 6 do Nadal Coia. Número 5, CB Noia. E número 6, USC Obradoiro.